atopámonos nunha destas circunstancias as que non nos gusta ter que enfrentarnos. Que non nos guste non significa que non vayamos a facer. Nos últimos tempos, os casos de corrupción levan sendo noticia en multitude de institucións. E digo nos últimos tempos, e pregunto-vos, quere dicir isto que é un mal reciente? Eu creo que non. Quere dicir que un tempo a esta parte a cidadanía di que hai cousas que antes se toleraban e que agora xa non se toleran. Antes, cuestións como estas ocorrían sen que a ninguén lle pasara factura, e temos un caso, un exemplo ben preto, que é o exemplo do señor Xosé Luís Baltar, que foi só ao final da súa vida política cando se lle condenou. E que lle podamos dicir sen medo ao señor Baltar que é un delincuente, ainda que neste pleno se censure chamarle delincuente, outra vez, ainda que neste pleno se censure chamarle delincuente a que ninguén é delincuente. Señora Leica, por favor, retírolle sino a palabra. Que en algúns casos terá que falar a justicia e será por justicia, pero creo que as persoas que ademais non están presentes... Xa falou a justiza, é unha persoa condenada o que lle convirte en un delincuente. E que non teñamos medo a decirlo, é un mérito sobre todo cidadán. E onde están os posibles focos de corrupción? Gonzalo apuntou, non? Onde están os posibles focos de corrupción? En persoal e en contratación. Creemos que é crucial unha comisión de seguimento das contratacións públicas, porque sí, a corrupción ameaza a este concello, igual que a outras institucións, algunhas ben cercanas a... E por iso hoxe estamos aquí coa mirilla posta no señor Araújo. Un síntoma máis de que é un problema estructural e que só se pode combatir estructuralmente. Está moi ben pedir explicacións e dimisións cando hai que pedilas, pero iso esquecédenos. Non soluciona o problema de raíz. Pregúntolles, que dirán vostedes se Ourense en Común ven aquí unha proposta para facer unha auditoría integral da xestión do Concello de 20 anos para atrás? Que dirán? Este non é un alegato de defensa para o señor Araújo. Se os feitos citados na moción son certos, concordamos de pleno coa súa dimisión inmediata. Poderíamos estar ante un presunto delito de prevaricación e tráfico de influencias, pero fixemos unha emenda coa vontade de darlle a opción á defensa. Instar a súa dimisión, sen máis, sería apoiar o que podería ser un xuizo sumarísimo e sen respetar de entrada a presunción de inocencia. Queremos explicacións claras e contundentes, non nos vai valer calquera cousa. Se non as temos ou se non as quere dar, pedimos a súa dimisión inmediata e que a xustiza lle reclame a compensación precisa polo dano feito o 21